Se es de Lugo, coñeces o ceo. Con este lema, a Federación de Asociacións de Veciños de Lugo celebrou o 15º Día do Veciño. Levo 4 anos xa aquí, non sabe, vindo aquí. Son un dos que traballo aquí con todo. Isto é unha das cousas que non se mira a ningún político. Todos somos iguales. Aquí vimos un ano máis, por segundo ano consecutivo, a estar con toda a xente, todas as asociacións veciñais da provincia de Lugo, e unha xuntanza para que se vexa tamén a forza do movimento veciñal. Máis de 3.000 persoas participaron na xuntanza que tenta impulsar o lucensismo, termo acuñado polos organizadores. Promovendo os valores que nós temos, as nosas grandes riquezas paisaxísticas, monumentais, patrimoniais, gastronómicas, todo iso vai ser un eixo fundamental en todos os nosos actos. O xantar acudiron por vez primeira veciños de colectivos que se incorporaron este ano á Federación. En total, 82 novas asociacións de toda a provincia. Creemos que incorporarnos a unha federación como esta, tan activa, é moi bon tanto para nós que podemos sacar proveito como para enriquecer o tecido asociativo da provincia de Lugo. Temos algún problema que non digamos solucionado, por exemplo, os veciños, pois esta xente nos votará unha mao, porque están a un nivel máis alto, e entonces pois votaríanos unha mao. Que nos dan información sobre cousas que nos interesa, como de subvencións e temas que interesa a asociación. Más que nada, un apoio. Que no rural, pois, non te interas ás veces de moitas cousas. A organización do Día do Veciño contou coa chega de 15.000 euros da Deputación. E eu quero agradecerlle desde aquí por o traballo que fan, porque, bueno, colaboran con moitas asociacións en tramitarles, pois, subvencións e axudarles a levar a cabo o seu traballo, porque é moi importante o tejido asociativo na provincia, porque del dependen moitas actividades que se fan ao largo do ano nos distintos povos da provincia. Coa sobremesa chegou o recoñecemento aos colaboradores e directivos das asociacións polo traballo de todo un ano. Ese nome que recibo con moito cariño e con moito orgullo. V de Veciño, que tamén recibiron as alcaldesas de Lugo e Guitiriz. En canto ao movimento asociativo, ten un movimento asociativo que somos pioneiros con respecto ás outras cidades, con propostas, con iniciativas, con reivindicacións, con focalizar onde está o problema e facénolo chegar. Evidentemente, pues, parabéns pues, a todos os veciños e veciñas que hoxe se acercaron hasta aquí para pasar un día de convivencia e, sobre todo, pues, a Federación de Veciños, que traballa arreo todo ano para os seus veciños e que hoxe, bueno, pues, quere escenificalo en este día de convivencia. É unha, ademais, algo inesperado que me otorgaran a V. Creo que é algo moi simbólico e que en recoñecemento ao traballo que facemos desde a asociación ou desde o grupo de asociacións por todos os temas sociales que a Federación vai sacando ao largo do ano. Un día de festa que amenizou a Real Banda de Gaitas de Ourense.